Ferrol, o se vai levar todo o mérito Ferrol. Bueno, yo creo que hay una cosa que sí que gana y es que estos fondos van a estar mejor cuidados. Mejor cuidados no, pero a lo mejor no expuestos como están en la actual ubicación, ¿no? Sí, claro. Que ahí había riesgos. Os riscos son evidentes. Bueno, na actual ubicación pode haber ás veces estar riscos para as persoas, non? Pero, pequenos riscos, tampouco vamos a asustar a ninguén. Bueno. Pero para as pezas sí, porque as pingueiras que hai no local son moi grandes, entón as humidades, a gran proliferación de pequena fauna agresiva, como pode ser termes hai moitísimo, termitas hai cantidad, ou fungos, cousas así que afectan as pezas e que poden deterioralas, pois evidentemente, cando cambiemos de local, todas esas precariedades van a desaparecer moitísimo. Y también los fondos bibliográficos, ¿no? Porque la biblioteca, bueno, tienen allí ustedes una pequeña biblioteca pequeña, pero llena de libros. Esos libros, esos volúmenes, ¿cómo están? Vamos a ver, sí é pequena, a biblioteca é pequena, pero é grandísima. E vou dicir por qué. Claro. Porque a nivel medioambiental é a biblioteca máis grande que hai en Galicia. Non hai ninguna que teña ese nivel de publicacións medioambientais e de natureza. O sea, cando digo a biblioteca, non solamente os fondos de Ferrol, que son moitos, senón os fondos de Santiago, que están a disposición de calquera. O sea, os fondos son todos uns, non? Evidentemente, esa é unha gran preocupación, o deterioro dos nosos fondos bibliográficos. Por eso tamén necesitamos unhas instalacións axeitadas coas as debidas proteccións para esas pezas para que non se deterioren, non? E que a xente poda velas e disfrutalas como queira, o sea, e utilizalas, que sexa un centro de estudios para a xente que está traballando con o medio ambiente e no mundo natural. Claro, en la Casa del Coronel me imagino que sí habrá una parte dispuesta a funcionar como biblioteca con esas mesas donde todos los libros puedan estar en su máximo esplendor para que la gente pueda ir a consultarlos, porque a lo mejor ahora mismo es difícil, ¿no, Paulina? Sí, a ver. Ali nós temos máis ou menos pensado un espacio moi bon que era, penso que era unha sala de armas ou algo así do antigo cuartel, que ten unha estrutura moito máis noble, non? Entón, pensamos que ese é o sitio aceitado para poñer a biblioteca, non? Os libros estarían nunha sala ao lado, o máis climatizada posible, e logo habría unha sala de lectura, que é esa habitación da que estou a falar. E ali a xente tería unhas mesas axeitadas, e podía traballar con ordenadores e con todo, de forma que teña posibilidades e facilidades para facer traballos de investigación, traballos de catalogación, todas estas cousas que agora é prácticamente imposible. Otro de los puntos importantes de este traslado es que una vez allí situado el Museo de Naturaleza podrán volver a abrirse y podrán volver a recibir esas visitas de colegios con más niños, que sobre todo para ellos es muy importante porque tenemos aquí pues, unas instalaciones, unos fondos que deberían conocer y que ahora mismo pues, por limitaciones no se puede. Sí, a ver, esa é a nosa gran dor, é unha dor, sí. Porque os nenos queren vir, os colexios queren vir, e temos que dicirles que non. Aquí non poden entrar máis, non queremos que entren máis de 6, 7 persoas xuntas, non? E claro, todos os fondos, todo ese coñecemento da natureza, que nós queremos que os rapaces coñezan a natureza máis que nada para amar a natureza, pretendemos que amen a natureza, que eles cando queiran ver natureza, que non a vayan molestar no medio natural, que veñen aquí, que nos lle amosamos, e despois no medio natural, se teñen a sorte de ver algunha peza desas, que a deixen por ali, porque a vin, pero nada máis, non? Pero que a disfruten, a veces dicen, é que é natureza morta, non é natureza morta, é natureza para poder vela, tocala incluso. Un momento determinado queremos tocar un páxaro e tocamos o páxaro. Mirade que plumas ten, mirade como é, non? Analizalo deste xeito. Eso é o que nos pretendemos transmitir. Claro, nestas instalacións é moi precario, non se pode. Aparte que, claro, un grupo de 7 alumnos como ti, un grupo de 21, 22 alumnos, o partes en 3 grupos de 7 para que poidan ir, é imposible prácticamente, non? Entón, no novo local ali haberá, bueno, todo o que queiran, podrán ir grupos incluso máis numerosos, non? Y no solo alumnos, ¿verdad? Porque el museo